Podemos decir que o galeguismo foi durante décadas o consolo de exiliados e emigrantes aflixidos? Bueno, non creo que seña o galeguismo eso exactamente. O galeguismo era un movimento político, cultural, é dicir, en donde se facía sobre todo un propósito de rehabilitación de idioma, que o idioma non se convertise nun idioma familiar e coloquial, senón que se restituíse as súas esencias de idioma escrito. E entonces empezou este movimento de resurrección con poetas menores, pero se consagrou xa con figuras representativas como Rosalía, ou como Pondal, ou como Curros. E despois apareceu a xeración Nós, a das Irmandades da Fala primeiro, en donde se empezou a utilizar o idioma nas relacións epistolares, nos discursos, nas conferencias, etc., etc. E posteriormente, ou casi simultaneamente, a xeración Nós, que se nutriu do cenáculo ourensán integrado fundamentalmente por Oterpedraio, por Cuevillas e por Risco, e que se ampliou despois con figuras como Castelao, Cabanillas, Antón Vilarponte, etc., etc. Bueno, pois este movimento da xeración Nós era un movimento profundamente europeísta. Todos estes tres homes que o contan, por exemplo, Vicente Risco en Nosos Inadaptados, en Cuevillas en Do Noso Tempo, e Oterpedraio na súa novela Arredor de Sí. Esta xente coñecía as literaturas de fora, era un home, era unha xente formada nunha Torre de Almesí, lectores, coñecedores das literaturas extrañas, dos mundos extraños, hasta o Tíbet misterioso, hasta a India, e sobre todo a cultura simbolista francesa coñecían perfectísimamente, e a Ruskin e a figuras desa época. Pero houve un momento en que esta xente estaban dando voltas e voltas alrededor de sí sin se atopar nunca a sí mesmos, como eles mesmos confesaban. E deronse conta a sí mesmo cando se encontraron con Galicia. E entón o que trataron é de incorporar esta visión europea que les tiñan a Galicia, facer de Galicia non unha entidade folclórica e localista, sino unha entidade de carácter universal. É dicir, que se creasen cousas con visión galega, pero con visión con significación universal. De maneira que, efectivamente, había esta outra corrente de xentes que estaban fora de Galicia, de emigrantes, etc., que tiñan saudade ou morriña ou sentimento da terra a que pertenecían. Pero xa digo, hai que distinguir entre unha cousa e a outra. Hai un galeguismo folclórico e hai un galeguismo cultural con profundidade e con sentido verdadeiro do que a cultura. Entón non foron nacionalistas todos os galeguistas destacados deste século? Non foron todos nacionalistas, é dicir, o Partido Galeguista, que se definiu en certo xeito como nacionalista, se integrou por grupos minoritarios que existían nas diversas localidades galegas. Entonces refundíronse todos, xentes de dereitas e xentes de esquerda, desde a dereita de Filgueira Valverde Risco hasta a esquerda de Suárez Picallo e de outros. E entón o que fixeron foi buscar unha base de coincidencias común e nesa base de coincidencias actuar conxuntamente nun partido único, que foi o Partido Galeguista. A reforma política española non pasou por Galicia? Bueno, creo que sí, que pasou por Galicia, porque se tú comparas a Galicia que eu coñecín nos anos 30 coa Galicia de hoxe, é unha Galicia totalmente distinta, posiblemente con retraso como sempre, pero Galicia avanzou no campo. Galicia antes era un mundo puramente agromarítimo, hoxe é un mundo xa industrializado, hoxe incluso o campo está en parte desertizado, porque a xente acude á cidade e se move por correntes distintas das que imperaban naqueles momentos. É dicir, o mundo das parroquias, o mundo das comarcas, que era o característico do país, vaise esleindo de algún xeito precisamente pola concentración nos centros urbanos. Galicia é unha utopía porque os seus habitantes levan unha eternidade facéndose os galegos en troques de decidirse a selo. Bueno, o que ocorre é que os galegos están afeitos a levar paus. É dicir, aquí empezou xa na época dos Trastámara, é dicir, cando veñen a Galicia nobles representantes do centralismo cos seus criados falando castelán, cando a Iglesia, a administración, o ensino
impón un idioma hasta os frades, é dicir, os abades dos mosteiros de Oseira ou de Sobrado dos Monxes mandáronos a Valladolid, e daqui viñeron abades casteláns, de maneira que Galicia, o home galego empezou a sentirse en ese aspecto dominado porque hasta lle anularon o idioma, é dicir, o idioma deixou de ser idioma escrito, convertiuse en idioma coloquial e familiar, pero unha vitalidade de tal naturaleza que pasaron 5 séculos de imposición nos medios básicos para impor o idioma castelán, e a xente autodefendéndose inconscientemente, posiblemente, pero seguiu falando galego, e ese galego tirado da corredoira, tirado do campo, foi o que se incorporou despois á literatura rexurdida. Cal é o estado actual do noso idioma? Eu creo que vai, inda que o idioma vai perdendo moito, porque cada muller ou cada home vellos que desaparecen enterran consigo moito léxico e incluso formas sintácticas e aforismos e xeitos de decir. Sin embargo, o idioma está avanzando a través dos medios de ensino, fundamentalmente, en algún caso de algún medio de difusión, de maneira que o galego, comparado, estou sempre falando coa época que eu vivín, avanzou notoriamente, de maneira que a normalización do idioma, ainda que non se conseguiu, eu teño fe en que se irá conseguindo de a pouco. Ese estatuto do ano 36 era xa no 33 máis avanzado que, por exemplo, o catalán ou o vasco. Sí, é que había primeiro un proxecto de estatuto que se fixera no Seminario de Estudos Galegos, e despois fixéronse varias reformas en noutros proxectos hasta que se estableceu o definitivo que se acordou na Asamblea de Municipios que se celebrou en Santiago e que foi sometido despois a referéndum. Foi un pouco tortuoso que se levara a Madrid e ali se aprobara? Foi tremendamente problemático, porque así como se aprobaron os dous primeiros feitos que impuña a Constitución, o terceiro, o da aprobación polas Cortes, foron demorando indefinidamente, produciuse a Guerra Civil e estaba o Estatuto Galego sin aprobar, sin o terceiro trámite, cando estaban aprobados xa o catalán e o vasco. É certo que o Estatuto Galego era moito máis federalista? En certo aspecto, sí. Noutro, claro, é que este non se define como federalista. Este se chaman como son movimentos autonómicos, son autonomías independientes que se conxugan todos nunha unidade estatal, pero naquela época había un conceito claro do que era o Estado federal, e hoxe esta posición achégase bastante ao Estado federal. En que quedarán as comunidades autónomas? Meras reservas idiomáticas? Xenuínos anacos federados? Bueno, en realidade eu son un partidario do federalismo, pero aparte de ser federalista, eu que considero é que a autonomía hai que darlle a máxima posibilidade de recursos, non somente no orde idiomático e cultural, que son fundamentais, no orde socioeconómico. É dicir, un país que puidese, en certo xeito, equipararse ao que Cataluña é. Cataluña é modélica, ao meu ver, nese aspecto. De maneira que Galicia non tiña por que non ser. O que pasa é que aquela é unha rexión rica e este é unha nación relativamente pobre, con grandes recursos sin aproveitar aínda. Que é? Mellor dito, que debe ser eso de ser galego? Pois ser fiel ao país, ser fiel ás súas esencias, defender os principios que nos caracterizan, que son a nosa identidade, de maneira que o galego o que ten servir ao seu país en todos estes aspectos, é dicir, procurando resolver os graves problemas que tradicionalmente ten e poñelos ao día. Señor Fernández del Riego, fáganos, por favor, unha semblanza da xeración Nós. A xeración Nós, para min, foi unha xeración maestra.
foi a que lle deu contido e sentido universal á cultura de Galicia. Como xa dixen con anterioridade, foron homes formados en culturas foráneas, foron homes que primeiro se encheron de coñecimentos de mundos extraños e que despois trataron de incorporalos ás esencias do país e facer de Galicia unha Galicia europea, unha Galicia universal.